Bueno, aquí estamos unha vez máis para ofrecerlles o mellor do noso deporte de esforzo, o ciclocross, dentro do velódromo do Porriño. A continuación quedan cas mellores imaxes. Unha reportaxe de Minuto 91 Galicia. Baixo a batuta dun servidor, Neil Fernández, dándolle as grazas a todos aquelos que se achegaron e colaboraron para que se celebrase este novo trofeo Vila do Porriño. Os deportistas, os membros do Club Ciclista Espol, algúns dos gañadores, a alma mater do ciclismo no Porriño, Horacio Barros, que tamén falou para os nosos micrófonos, e aqueles que pasaron polos caixóns dentro do terceiro ao primeiro clasificado, e tamén na entrega de premios cas autoridades comandadas polo alcalde Nelson Santos Argibay. Bueno, pois así, con estas sintonías, primeiras imaxes, lles deixamos cas entrevistas e co esforzo dos deportistas. Disfrútenno. Aí temos a Tami, que ven de quedar terceiro, non correu en Maceda. Terceira posición a 37 edición de Horacio Barros en Mosende. E vamos a ver o que acontece cando estiamos xa na derradeira volta. Verísimos de hoxe aquí no velódromo municipal. Aí temos os A verdade que sí, a verdade que, bueno, ainda que temos un tempo seco que non chove moito, pero sí que fixo frío, e o inverno, os catarros, como ben dices, as gripes, son as que nos van a mellor privar un poquinho de a mellor de algún corredor. Ainda queda Dumbría, ¿no? A última proba. Aí vais a decidir todo ou aquí xa van sair case todos os seleccionadores para Castellón? Bueno, ainda queda Dumbría e queda Moaña. Ainda temos dúas probas aí que, bueno, en Moaña sí que a selección xa debe estar configurada ao 100%. Eu creo que entre Porriño e Dumbrías está todo ok.
Como ves este circuito? Un pouco diferente a todos, ¿no? Hai poucos así onde se corren, ¿no? Co velódromo. Sí, poucos son ningún, non? Aquí en Galicia, fora te creo que tampouco. Bueno, un circuito guapo, aquí sempre se practica moito o ciclocross con Horacio, e a verdad que quedou un circuito chulo. Bueno, ¿qué pasó? No, este año me encuentro bastante más fuerte que el año pasado. De hecho, en todas las carreras, si no hago primera, hago segunda. Me encuentro bastante bien. Lo que pasa es que esta semana cogí un constipado debido a la lluvia. Tuve que entrenar con lluvia y cogí un constipado bastante fuerte. De hecho, ayer me planteé el no participar. Pero bueno, al final salí para entrenar y hoy ya me encontré un poquito mejor. Iba bastante bien, iba tercera, no mucho de la primera y la segunda. Y en la tercera vuelta tuve ahí un percance con la cadena que se metió en el cuadro y tardé un poco y eso me retrasó y me cogió mi colega, la portuguesa, Narita. Pero bueno, después me vine fuerte para adelante y tal y me recuperé y eso, hasta el final luché y bueno, conseguí hacer un tercer puesto bastante bien merecido, creo yo. Esto aquí, precioso, Sí, unha maravilla. Saída. O tempo axudou porque non nos choveu. Estamos aquí facendo entrevista fora da unidade móvil, unha maravilla. E bueno, non fixo tampouco tanto frío, de Mosende foi terrible porque mesmo que foras forte é que non podías nin pedalear do frío que facía. E hoxe aquí bastante ben, a carreira moi ben, o circuito vistoso, duro, tamén técnico, moita xente a mirar ao público, moi bon para o meu equipo, para o Spol. Hai máis xente aquí que non hai 15 días en Mosende, me parece, Estou vendo por aí alrededor de todo o circuito. É que, dende calquer punto, podes ver o circuito. Con dar 2 pasos, xa tes, ves o óvalo, ves a erva. Aquí en Porriño sempre hubo moita afición ao ciclismo, concretamente, e máis o ciclocross, é a cuna do ciclismo. E, bueno, nós, o Club Ciclistas Spol, seguimos intentando facendo carreiras. Isto é bon, hai moito público de aquí e de Portugal e isto é moi bo para o ciclocross. Esperamos que siga así moitos anos máis. E cantos anos máis vai seguir Chus Barros encima dunha bicicleta? Porque cantos anos xa levas, Unhos pouquiños, pero eu penso que, como moitas ciclistas me comentan a mí, me dicen que soy como un referente, un ídolo para elas, entonces eu penso que mentras me sinta ben psicológicamente e físicamente e evidentemente siga gañando e estando aí adiante, pois vou a seguir hasta que poda, claro. E o bo que temos é internet, ¿no? Entérase de todo, se vides imaxes, porque se non hai medios de comunicación sempre subides vos persoalmente no teléfono. Desde aquí, evidentemente, quero agradecerte a ti, Nel, a túa presencia aquí, porque a min, cando subiste o vídeo, moitísima xente de Portugal e de moitos lugares dixéronme que era impresionante a montaxe que ti facías, e iso, sobre todo as féminas, que axúdalle moitísimo a publicidade, que ojalá para o ano ti estesas en todas as probas de ciclocross. Eu desde aquí fago un chamamento á Federación Galega para que te convoque a todas as carreiras porque nos das moita publicidade e moito apoio. Isto é o que nos falta. Sí, é verdade que sí, buenos días a todos. Como non, desde as 8 da mañá estamos aquí. E seguiremos estando hasta o final. Estaba falando eu con Chus, ca túa filla, que hai 15 días o frío impresionante, ¿no? Os corredores como solventaron a proba esa. Aquí hoxe, no momento está axudando o tempo, No, o tempo estamos en Galicia e o tempo po ciclocross é duro, sempre ben este tempo. A verdade é que sí, o tempo hoxe, gracias a Dios, pois foinos axudando un pouco, porque se houbera chovido moito, pois sempre desluce o que é a carreira. A frío, máis ou menos, fai un pouco, pero ben. Circuito fermosísimo, non? Ten aí unhas zonas embarradas, ten a erva, ten aí os saltos, e logo ten o óvalo. O portugués enamorado deste circuito, como a moitos máis, Dos poucos, Xa decía o seleccionador Oliveira que en España hai poucos onde se corre ciclocross así, con este circuito. A verdade que sí, o circuito é moi bonito, ten de todo, hoxe hai incluso bastante público, que se fai tamén bonito por de cara aos corredores, e como non é un circuito que é todo aquí dentro do recinto do velódromo, que para nós tamén nos dá menos traballo pois estar aquí con todo cerrado, as instalacións, os baños e todo, para min é un bonito circuito.
Bueno, quero mandar un saúdo como outro día para que quede aí a posterioridade aos que se axudan, que, claro, as firmas que son as que fan posible que isto se siga levando cara adiante ano sí e ano tamén, porque 37 anos xa. Home, como non, hai que darlle as gracias en principio ao Ayuntamiento, tanto ao alcalde como ao concejal de deportes, polo que nos axudan, e como non a todas esas firmas incondicionales, que son varias, que nos están axudando ano tras ano, que sin eles pois non sería posible isto, e despois todos os compañeiros da directiva Sí, os que están aquí traballando ben, que traballan aquí tanto na organización como preparar o circuito e todo. Sin eso, pois, sería imposible facer este tipo de carreiras. Sorpresa non está vendo, non? Están gañando os que quizá a sorpresa fora, bueno, Chus, non? Se que outro día non correron a nai e a filla, pero Sí, bueno, máis ou menos son os que normalmente están andando máis en cada carreira. Hoxe está Mauro, que para nós tamén é un motivo de satisfacción, que non ten corrido pois debido ao traballo que ten, que non lle dan moito permiso, pero xa se ve como anda e como vai Mauro, que vai como unha moto. bueno, seguimos aquí en directo dende o Velódromo de Porriñes. Xa estiveron por aquí os seleccionadores que nos contaron pois que casi que xa está o bacallao vendido, como dicen os portugueses, ¿no? Xa casi está todo o mundo seleccionado para Castellón, aí na costa do Azar, onde se vai disputar este ano o Campeonato de España. Aquí temos un campeonísimo que te estaba a decir uno, que, bueno, xa sabes que está seleccionable, non vas para o Campeonato de España, gañas en Mosende, gañan a túa terra en Maceda, e voltas a gañar hoxe aquí en Porriño. Que cambia do de Mosende a este? Porque estamos no Porriño, claro. Non estivamos no de Maceda, non sabemos como o circuito, pero sei que te está encantando esta, ¿no? Antes de nada, bons días, Iván, noraboa. Gracias. Bueno, pues este circuito, sobre todo, con respecto a Mosende, cambia, sobre todo, este moito máis rápido, é máis divertido, ten barro, faise moi divertido, sobre todo tamén co velódromo de salida, é un dos máis bonitos de Galicia. O objetivo este ano é procurar salir ben, cando poda xa dar un ataque para sacar distancia e facer a miña carreira. A ver, terceira posición. Temos aquí o xoven que dice que viviche aquí, pero bueno, veis correndo para Portugal, ¿no? Mi padre ha trabajado en España y hoy mi madre hemos venido a vivir para Ciudad Real 2 años. Pero cuando he volvido a Portugal me he dedicado a bicis, a cross country, y este año he empezado en ciclocross y me está corriendo muy bien y me ha gustado mucho, me ha encantado. Terceira posición aquí neste Vila do Porriño 2013. Como dicho do circuito, óvalo, é un velódromo, pero por afora, bueno, aí para loitar por fora aquí, sprintar, ¿no? Es un circuito de mucha velocidad, mucho duro. Hay partes que hay que tener técnica, porque si no perdemos mucho tiempo. Como viche o circuito para o público en xeral é fermosísimo, ¿no? Óvalo, erva, barro, e o día acompañou. Sí, nada, ben, o circuito eu xa coñecía de outros anos e sempre me gustou. E, oye, moi divertido, e po público tamén, para que miren. Está moi ben porque se mira todo, o sea que está ben po espectáculo e pos corredores. Xa levades anos loitando e gañando moitas probas, Horto Rosal. Que o viño ou o tempo que hai alá? A ver, de que debido a que tedes esa fortaleza para gañar, máis ainda no ciclocross, ¿no? Que andades ben. Sí, no, bueno, no ciclismo non hai secretos, o sea, todo é entrenar, descansar e o viño ni se proba. Rompeu a cadena, a falta de 2 voltas, creo que íbamos a tener un bonito duelo aí entre os dous, que eu creo que ningún dos dous quería aflojar. Bueno, ao final, unha pena que romper a cadena, pero bueno, ao final íbamos os dous. Bueno, si rompeu a cadena eu mantiven o ritmo para chegar coa distancia que levábamos os contrincantes. Difícil o percorrido, bonito sí que, fermoso, Sí, o velódromo é un circuito que é bastante técnico, porque non ten solo a reta aquí no velódromo, a zona de abrir gas, e despois moito a curva de arranca para. Estás falando como se fora das motos, que é verdade, ¿no? Esta reta aquí, neste terrazo aquí, é onde hai que sprintar, ¿no? Aproveitar. Sí, claro, e despois ten moita zona de curva e contracurva, e hoxe, bueno, resbalaba un pouquiño, estaba un pouquiño técnico, que como me gusta que este. Aquí cambiadas, ¿no? Os piñóns, ¿no? Dades
para que vaya como que salación. Sí, a verdade é que aquí no ciclocross non sei ás veces que cambiamos, pero en cada curva estamos subindo piñor, baixando, todo o tempo arranca para. Bueno, aunque só é unha hora, a verdade é que vas todo o tempo a tope. A verdade é que estou moi contento, non? Con pois o público tamén me animou bastante, e ademais aquí correr na casa é unha sorte, ter o circuito a escasos kilómetros. Pois a verdade é que é moi bonito, non? Xa teis adestrado aquí hai tempo xa neste circuito, aquí no velódromo. Gustache máis co último, co de Mosende, nos fideches hai 15 días? Máis difícil? Ou máis canso tamén queda un? Bueno, os circuitos son todos exigentes, non? Depende tamén o ritmo que teña a proba e os corredores como si son exigentes, pois as probas van a facer difíciles, sean con moito repeito, sean llanas, aquí a dureza facémola nós, non? Entón, o que tedes que ter moito cuidado pois nas zonas técnicas, porque hai corredores moi técnicos, como podemos comprobar, como é Mauro, non? Que a verdade é que quero felicitalo porque leva un ano increíble. A verdade é que ganar está moi complicado, pero bueno, hoxe estuven aí cerquiña, íbamos mirando sempre, íbamos mantendo a distancia, mantendo os mesmos puntos de visión. A verdade é que estou moi contento por iso, non? Pero a verdade é que para quitarse o sombreiro o chaval é un fenómeno. A ver, a quen lle dedicas a esta nova vitoria, ademais segundo posto, que quizá non o pensabas, non? Non, home, eu a verdade é que o que quería é ter unha boa salida e facelo ben para a primeira volta, pois estar ben colocado e poder non ter ninguna caída e ningún problema, non? Porque iso sempre te retrasa bastante, despois tens que facer esforzos exixentes. A verdade é que eu non contaba, pois eu estou moi contento co rendimento, non? O meu resultado sempre positivo de estar segundo, máis aínda, pero eu estou moi contento polo meu rendimento porque estou cada vez chegando máis lonxe, chegando máis cerca dos mellores, sobre todo de Mauro e de Pablo, non? Que son a referencia ahora mesmo no ciclocross galego. Tamén felicitar a Juncal, non? Que onte conseguiu unha vitoria e hoxe tamén pois igual lle pasou factura o esforzo de ayer e a mellor algún problema mecánico. E a todos os corredores, non? A Adrián Valverde tamén, que é un corredor que tamén está evolucionando bastante. A verdade é que, aquí en Galicia, pois, somos un grupiño que estamos intentando facelo ben e poder despois desarrollar pola España adiante, non? A ver se no Campeonato de España temos sorte e podemos acadar bons resultados. El Castro, ganadora do Club Ciclista Guajé. Consello do Porriño de Ciclo.